Case un mes máis tarde do planificado, os mariscadores de Noia puideron iniciar a súa campaña. Comezaron a extracción con topes máis baixos do habitual que irán aumentando de cara á semana que ven. O movemento volveu ao porto e á lonxa de Testal. Os mariscadores de Noia saíron ao mar esta mañá para comezar a tan ansiada campaña marisqueira, logo de que as últimas análises realizadas polo Intecmar deran negativo na toxina paralizante. Do negativo, quitamos un peso tremendo de encima, porque, bueno, os mariscadores e mariscadores o que queren ir a traballar, nós é un alivio tamén para a directiva, e, bueno, a veces non ven máis, non, con este mal tempo, pois pensamos que non, podemos nos equivocar, eu xa dixen desde o primeiro, que hasta que houberan estes males tempos, que non iba a limpiar os fondos, e, bueno, hoxe foron a mariscar, foron só os da flote, porque os da pé non lle daba a marea, xa hemos retrasado un pouco a subasta, pero tampouco daba, e, bueno, están chegando ainda, bueno, os topes de berberecho traen, da japónica tamén, os da ameixa babosa, bueno, ainda veo pouca xente, algún collerá algún, outro non. Os mariscadores comezaron a chegar á lonxa cos seus topes collidos a partir das 2 da tarde, aínda que o tempo complicou o traballo neste inicio da campaña. De momento parece bo, a ver o que pasa, é o primeiro día, a ver, vamos a ver. Hizo muy mal tiempo, aún nos costó coger el tope. Pensábamos que iba a haber más, yo hablo por mí, igual también era mal tiempo y no podía estar cómodo trabajando, pero a ver, mañana y para la semana, poco a poco. Bastante ben, collémolo bastante rápido, así, por a hora e media. Nada, un pouco como tardaron en empezar, ainda foi un pouco así a cabalo do tempo. Este comezo chega con case un mes de atraso por culpa da presenza de toxinas na ría de Muros Noia, algo que afectou de forma negativa aos mariscadores do lugar. Non poder iniciar porque houve a toxina e esa sabes, esa é o que pasa, cando non se pode, a ver agora de aquí para adiante. A ver, esperemos que non, porque agora con este temporal e todo, esperemos que non. Yo a lo mejor no te contesto, si preguntas por aí, van a echar fuego. No tempo que contabas, había xente non que xa contaba con empezar antes, con o carto, eu que sei, perjudicou a suceder xa. A ver si din que ao mellor o compensan en días, que este tempo que estuvemos, non sei. A campaña iniciouse con topes de 15 kilos para o primeiro e o segundo tripulantes e de 10 co terceiro en berberecho, xa que vai para a conserva que recolle xa mostra do produto. É un tope de 2 kilos por especie de ameixa, cifras que irán aumentando conforme avancen os días. Claro, ahora as conservas hasta o 15 ou o 20 de novembro, pois hai demanda, pero despois xa non veñen a comprar, por iso temos que xa mañán 30 kilos, o lunes se vai ben 40 e seguir así, subindo o tope a 40 como máximo, e, bueno, a ver se vai valendo berberecho e ameixa, que agora depende dos precios, e, bueno, material hai, estamos repartido, pero material hai, berberecho, babosa, e xapónica, e fina tamén, e, bueno, a ver se temos a suerte que non veña máis a toxina. A confraría e os mariscadores amozaron o seu descontento polo atraso dos resultados das análises realizadas polo Intecmar, xa que agardaban este último para onte pola mañá e chegou hoxe pasado o mediodía. Intecmar, o lunes levamos já as 8:30 a primeira muestra para analizar, a primeira hora, hubo días que a PSP douna a noite. A min dixeron desde Intermar que a daban a mañán seguinte, o cal despois dixeron que a daban a noite, e a noite onte dixeron que a daban hoxe a mañán. É un pouco a gestión da forma de dicir que tardaba, que tal, eso non é así. Mellor é que en vez de dicirnos que empeza o martes, que empeza o miércoles, e a xente chamase o miércoles a mañán para ir a mariscar, esa está. Xa que onte a xente acudiu pensando que ian ter os resultados e finalmente non puderon traballar ata hoxe. Mañá os mariscadores volverán ao mar e retomarán a actividade o luns, sempre confiando en que a toxina non volva a facer acto de presenza.